A reforma da negociación colectiva supón pechar o ciclo das reformas, é dicir, todas elas con a mesma finalidade, que son detraer salarios e rentas da clase traballadora ás empresas, polo tanto, o capital, é dicir, dos pobres para os ricos. Esa é a relación. A primeira reforma que se fai, que se aproba en setembro do ano pasado, que se aprobou ano pasado, o que provoca é unha situación maior de indefensión, é dicir, se abaratan os despidos, se flexibiliza as condicións de traballo, se dá entrada dunha maneira completamente absoluta ás empresas de traballo temporal, sin ningún tipo de prohibición, sin límites, co cual se precariza, é dicir, a xente queda, e os traballadores, os traballadores quedan en peor situación e defensa para enfrentarse ao que son as súas relacións dentro do ámbito da empresa. A segunda reforma é a das pensións, que é un paso máis para detraer rentas, neste caso dos pasivos, é dicir, dos xeitos de colectivo de traballadores e traballadores pasivos, e se fai disminuindo a capacidade das pensións, a súa cualidade e a súa cantidade. E esta terceira completa este círculo porque o que determina xa, primeiro, que o fundamental vai a ser os convenios de empresa, que cada empresa, con independencia do seu tamaño, do número de traballadores que teñan contratados, cada unha delas podrá ter o seu propio convenio. Os convenios de empresa non terán que necesariamente gardar ningunha mellora respecto de un convenio de referencia como era hasta agora. Hasta agora existía un convenio provincial ou un convenio estatal e os convenios de empresa necesariamente debían superar as condicións dese convenio de orixe, dese convenio de sector. En este caso e a partir de aquí, os convenios de empresa poden abaratar os salarios, poden flexibilizar as condicións de traballo, a xornada laboral, o horario, poden establecer cláusulas de flexibilidade na xornada. Polo tanto, hai unha total impunidade, diría, a partir de aquí, e dominio da capacidade da empresa ou do empresario para manexar todo o que son as condicións de traballo nesta empresa, nestas empresas, non? Ou en todas as empresas. Esa é a situación que cambia, de maneira, eu penso que dramática, porque, ademais, o que se fai é neutralizar o principal ámbito de defensa que tiña, o principal ámbito referido á negociación colectiva, que eran os convenios provinciais, que era onde, de algún xeito, a clase traballadora se sentía máis segura porque eras capaz de relacionar as condicións de todas as empresas afectadas por ese sector, multiplicabas as forzas porque sumabas en un conflito os centenares ou miles de traballadores que poderían estar afectados aí, e esa forza realmente era o que podía inclinar a balanza, é dicir, o que podía favorecer as reclamacións e as reivindicacións da clase. De feito, foi así hasta agora, non? E hai que pensar que os convenios provinciais aquí cubrían máis do 70% de toda a clase traballadora do Estado. A partir de aquí se vai volcar todo fundamentalmente nos convenios da empresa. É dicir, nos podemos dar unha idea moi clara pensando que un sector, calquera sector provincial, calquera sector, ben sea comercio de alimentación, ben sea da hostelería, ben sea de alimentación, ben sea do metal, a partir de agora, con esta reforma, o que se vai a producir é que se vai a dar unha estratificación de multitud de miles, de centos de convenios en un solo sector, cada empresa co seu propio convenio, con diferentes salarios, con diferentes xornadas, e entonces o que é evidente é que a primeira reforma precarizou as condicións de traballo, deixou a xente máis indefensa, os empresarios teñen máis ventaxa en esa precariedade, ante esa dimensión da precariedade, e a partir de aí, aquela empresa que teñe unhas condicións máis precarias, os traballadores con contratos ou con traballadores e traballadoras con contratos eventuales,
e con maior precariedade absoluta en términos xerais dentro da empresa, o que evidente que vai ter moitísimas máis ventaxas para negociar o seu propio convenio, de maneira máis interesada para a empresa. E evidente que a empresa actuará tamén para forzar que os representantes sindicais sean determinados, sean uns e non outros, e sean de un sindicato e non de outro. É dicir, a empresa vai actuar directamente porque, a partir de agora, o seu ámbito de dominio vai ser a empresa. Entonces, isto cambia radicalmente, non? E é evidente que é unha situación nova, é un estadio novo, desconocido para nós, para o noso modelo sindical, desconocido para a clase traballadora, que o resultado final que se pretendeu, que se pretende con esta reforma, é, en definitiva, abaratar todavía máis as condicións de traballo, abaratar os salarios, precarizar máis, que a xente cobre menos e traballe máis. Ese é o resultado desta reforma da negociación colectiva. Bueno, nós sabemos, a CIGA, de feito, a documentación que se cruzaron, es decir, en todo este tempo en que nese proceso de negociación entre Comisións, UGT e a COE e CEPIME, es decir, os documentos que se cruzaron, es decir, os puntos de acordo que existían hasta aí son os que hoxe se recoñen nesta reforma. Es decir, esta reforma é o resultado dos puntos nos que existía consenso entre sindicatos e empresarios. Polo tanto, ven a responder un pouco as expectativas de uns e de outros, ainda que os empresarios, lóxicamente, poidan ser moito máis ambiciosos. Pero o evidente é que eso era o texto mínimo de acordo que existía entre as partes e que agora reproduce a través do decreto goberno do Estado español. Polo tanto, teñen responsabilidade e teñen culpa desta reforma tanto Comisións, UGT, como os empresarios. Eso hai que decilo. E o lóxico é que, se non for así, ante unha reforma tan brutal e tan transformadora do que son as garantías no dereito laboral, o lóxico é que estas centrais sindicais responderan xa de maneira preliminar, antes de que eso chegue ao Congreso ou incluso durante o Congreso, cunha folga xeneral. Porque para eso están as folgas xenerales, para facer frente a medidas tan drásticas e tan duras para a clase traballadora como esta reforma, non?